Revolución burguesa por antonomasia, isto é, a Revolución Francesa, tras deterse imposto rotundamente, veuse despois abaixo, ficou en nada, desapareceu, para resurdir máis adiante con anovados folgos, tendo xa ben aprendida a lección histórica que lle tocou sufrir. Abondo xa afortalada ao longo de 2 séculos, a ninguén se lle acorda agora que poidese recuar até ir dar de novo na monarquía. Nunca, eso nin en soños. Anque hoxe, como está vendo agora, anque haxa, como está vendo agora, un botarate real, un barballocas español e Borbón que anda a proclamar o seu dereito a ocupar o trono de Francia. Por outro lado, e isto non é autoconsolo senón evidencia mesma, é un feito perfectamente constatable que a teoría de Marx estaba pensada para a súa aplicación nun país moi concreto, isto é, en Alemanha. Unha teoría ecuménica, sí, válida para toda a humanidade, dende logo, pero en principio destinada a concretarse no ámbito alemán, ali onde se daban as premisas necesarias, as condicións máis favorables para o triunfo, o arraigamento e a consolidación da doutrina marxista. Mais velaí que aconteceu, como no relato evangélico aquel no que se fala da semente que foi caer nun pedregal onde apenas podería xerminar, que así tamén, por veleidades da historia, a idea de Marx foi caer e agromar no país menos axeitado e nas peores circunstancias, o que axin impediría o seu normal desenvolvimento. E o posterior intento alemán en 1918 en Hamburgo foi esmagado implacablemente xa no seu nacemento mediante a eliminación física de todos os revolucionarios. A reacción europea non podía consentir de xeito ningún que alguén puidese nin sequera soñar con repetir a revolta bolchevique. Mais aínda así, entre tombos e camadelas, abourada no exterior polas principais potencias e minada interiormente por unha gravísima paranoia que lles facía ver inimigos ata debaixo da cama, a URSS foi capaz por iso de acadar os máis altos niveis económicos sociais e de abrallar o mundo cos seus portentosos adiantos técnicos. E a quen se lle diga que todo ficou en nada, que todo aquilo rematou ciscado polo chan, esmendriándose de tan ruin maneira. Por iso non quero saber nada da Rusia actual, por iso fago por borrar da memoria as vivencias de outros tempos, pero non podo. Non podo porque me doe, porque xa hai tempo que me anda doendo. Cando o meu fillo chegou de alá hai un lote de anos, veume contando cousas que me parecían imposibles, que eran imposibles, vaya, polo que tiñan de disparatadas, por resultarme absolutamente incribles. Pero aquelas barbaridades non tardaron en ser confirmadas e agravadas, e incluso desmesuradamente aumentadas, coas noticias que máis adiante me foron chegando. Cámbiame de fala, que non entendo. Vele aí o que cun dorido fastío adoito decir ao meu fillo máis vello cando se me achega falando ruski. E é que nin lle contesto os saúdos se me fai en ruso, tanto é a teima que eu teño en esquecer esa lingua. Pero ela de noite poderase de min triunfante, porque acontece que en soños me asalta a mansalva ese idioma persistente, como aproveitándose das miñas defensas baixas, e me domina doadamente. Domíname por completo, sobre todo, cando nas horas da noite revivo certos momentos daquela guerra heroica. Se hai algunha guerra que poida calificarse de heroica, esta é, sen dúbida, a que pon todo o seu empeño en defenderse do invasor. As miserias da arestora non poden borrar de xeito ningún o sublime heroísmo empregado a mancheas naquel tempo. Eu sobre isto teria que dicirvos algo que é xa de seu ben sabido. A peor calamidade que pode ter un país é a guerra. A guerra é a peor das calamidades, e a guerra civil é a peor das guerras. Por iso compre falar e seguir falando da nosa guerra civil e de todo o que tivo de arredor. Porque houve moitos anos unha posguerra que foi peor que en moitos aspectos a continuación da guerra mesma, que nos impediu chegar a ese coñecimento. Por iso está moi ben esa frase de Dulce Chacón de que somos vítimas do silencio dos nosos pais e responsables, asemade, da ignorancia dos nosos fillos, da ignorancia daqueles feitos concretos.